que é Millennials? A Millennials son 4 amigos que toman 2 ou 3 cervezas antes de subir a radio e falan aquí durante unha hora. Xente que nos sentimos jóvenes, pero xa somos vellotes, entrados en edad, e damos a nosa versión do mundo desde a perspectiva de alguén que viviu sin móviles, sin internet, sin redes sociales, e que vivimos a día de hoxe que nos queremos modernísimos. Claro, movémonos moito na dualidade, porque por un lado... Escollemos a radio como medio, imagínate. Cal é a vosa cousa favorita de ser vellos e de ser máis millennials? Ai, rajar. Claro. Ahora Hostia, xa te cabreas telo por tan todo con claro. razón. Entendes? Claro, no, pero nós rajamos en directo. O sea, bueno, nos quentamos moito. Ahora rajase moito polas redes sociales. Nós somos de rajar así en directo, que é o que se facía antes. Esbardallar, rodollo taberna. Ahora todo se fai por internet. Primeira generación. E nós somos de facelo así en directo, en persona. Odiar sempre, ben. Se te portas ben, vives pouco. Quitando que te atropelle un coche ou algo. E non sei se esperabades este pelotazo que está Non, carallo. Non, nin de coña, nin de broma. Eu sí, era o único que dicía que sí. Eu sabía que eles dous iban a triunfar, que iban a facer moitísima gracia. Hasta ahora ofreceunos, non sei nin como, pero a posibilidade de conocer xente divertidísima e super maja, que non poderíamos ter conocido de outra maneira, como é Federico Pérez ou Lucía Veiga, Patricia Castrillón. Cal sería o voso invitado soñado? Que quen ten que vir agora? Pedro Sánchez. Directamente. El perro, directamente. Pedro Sánchez. Pero Sánchez estaría guai que villar. Hostia, mola. O frijol. Os dous, o mesmo día. Os dous o mesmo día. Pero que non sepan un que ven o outro. Eu invitado soñado É que teño dous. Claro, pero un xa veu, que era Federico Pérez para e o mí. outro está por vir. Claro, e o outro hai pouco a palabronos que iba a vir. O señor Xosé Antonio Touriñán. Tiro para que saia na noticia e tiña presión. Claro, que se é joda. para etiquetar. Aquí o test, dixetes que viñas. Agora que xa estades neste punto, non sei que esperades. A decadencia. De Millennials. A decadencia. Ahora A decadencia é a morte. Pelearnos entre nós, deixarnos de falar. Romper isto, empezar a falar castelán.